Como representante del instituto estamos muy contentos de participar en esta actividad que además se desarrolla por primera vez. Espero que dejéis el pabellón bien alto y queríamos agradecer la presencia aquí de los miembros de la Diputación y de la Comisión de Memoria Histórica, así como del Ayuntamiento. E nada, espero que disfrutéis de la actividad. Son Carlos Babío, son o presidente da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, que temos 20 anos de historia, que precisamente estamos celebrando entre o 2024 e 2025, 20 anos de historia, donde promovimos, veredes, algunhas reivindicacións sobre memoria que vamos a ver hoxe. Vamos a ver en espacios que están moi vinculados a represión franquista e a memoria histórica aquí na cidade da Coruña. E, bueno, esperemos que pasedes unha xornada agradable. ¡Medra memoria! ¡Más fuerte! ¡Medra memoria! ¡Medra memoria! Este contorno coñecémola moi ben, pero poucas veces nos falan dela. E entón, por que é? Que é este edificio? A ver, neno, que é este edificio? O antigo Club do Mar. O antigo edificio do Club do Mar. Pero por que se fixo? Non, porque querían ir á praia, querían... Sí, un momentiño. Estamos nos anos 30, coa Coruña obreira, republicana. Un momento na que a xente humilde decidiu asociarse e consideraban que co asociacionismo e co traballo colectivo podían prosperar, podían construir outra realidade. Esa xente que estaban sindicados, eran obreiros, estaban sindicados na CNT, na UGT, buscaban prosperar tamén físicamente e decidiron facer un edificio a beira da praia para disfrutar do mar, sí, pero sobre todo para cuestións higiénicas, para que se pudesen duchar, para que as familias obreiras puderan ter esa dignidade tamén no seu corpo. Construíron co cemento que sobraba nas descargas do porto. E construíron este edificio que, ainda que nos pareza humilde, agora que se ve esa historia, penso que é absolutamente maravillosa. Comentaba con Lamela, o historiador, que recuperemos a memoria, que coñezamos quen somos, pero dende o contexto máis axeitado que é o ensino público. Ben, viñestes moitas veces por aquí, pasaste moitas veces por aquí, pero quizás nunca reparastes neste símbolo, neste memorial. Aparecen nomes, apelidos que poden seguro que algún de vos ten estes apelidos. Maceiras, de la Iglesia, Barreiro, Carballo... Estou dicindo apelidos de persoas normais. O que representa é un traballo no que a Comisión pola Recuperación de Memoria Histórica puxo moito empeño, que poñerlle nome ás persoas que foron asesinadas, que foron brutalmente sacadas do medio polos que se levantaran contra a legalidade republicana. Un monumento que fixe un artista que se chama Baldi. Cantos nomes é aproximadamente? Pois algo máis de 600, verdad, Luis? E que fixeron esas persoas? Pois ser leais á República ou considerarse polas novas autoridades franquistas que eran perigosas para o réxime, simplemente porque pensaban diferente ou porque o franquismo non ofrecía a discrepancia, é dicir, ou te ascribías ao franquismo ou estabas en contra do franquismo, non había posicións intermedias, non? É a nosa historia. Con estes nomes poden estar, probablemente, persoas da vosa familia, familiares, bisavós, persoas moi cercanas, porque eran xente normal. A familia da lexivia posuía unha pequena instalación para a elaboración de lexivia na rúa na que residían, en San Roque. Movilizaron a maioría dos seus integrantes nos días previos ao alzamento militar, co obxectivo de tratar de defender as liberdades e a democracia republicana ante o acoso fascista e a anunciada sublevación militar. Durante as tristes e calurosas xornadas do 20 ao 21 de xullo de 1936, as rúas da Coruña foron testemunhas do trepidante labor conxunto de 4 irmáns entre as barricadas obreiras, requisa de víveres para alimentar
os defensores da legalidade vixente e o transporte a hospitais dos numerosos feridos nos enfrontamentos cos militares e as forzas de orden sublevadas. Ao final, coa derrota, foron detidos os irmáns, coa única excepción de Pepín, nas proximidades de Guiteriz cando tentaban alcanzar terras asturianas en poder da República. E poucos días tardarían en ser fusilados. Bebel, de 22 anos, e France, de 23, en Punta Herminia, preto da Torre de Hércules, foron fusilados o 29 de xullo. ¡Pedra memoria! Vedes, esta rúa, aí pon a placa, dedicas a ela, Pedro Galán Calvete. Pois un 18 de xullo, e esa é unha data que seguramente hoxe ao longo deste percorrido iredes moitas veces, porque un 18 de xullo de 1936 un grupo de militares golpistas se levantan contra a legalidade da República. Pois un 18 de xullo de 1917 nace na Coruña Pedro Galán Calvete, nunha familia galeguista. Fixo ano pasado o centenario das escolas de ensino galego. As Irmandades da Fala, que nacen aquí na Coruña en 1916, crean unhas escolas. Cando saen os nenos das escolas na Rúa Real, corre un regueiro de esperanza, non? Eran como, estaban educando con unha nova xeración, con amor a Galiza. Pois ali se educa Pedro Galán Calvete. ¡Pedra memoria! A maquinaria da represión franquista pois expresábase neste edificio, no cárcere. Persoas encadeadas simplemente polas súas ideas políticas. Iso parece que queda moi lonxe, pero non está moi lonxe. Manuel estivo ali, é un deses presos políticos. Pero antes, o traballo de construir, de iluminar a súa realidade representado pola Asociación de Veciñas e Veciños de Monte Alto. É, por un lado, un símbolo de represión e neste momento tamén é un símbolo de memoria e de recuperación. Estamos intentando recuperar algo que é obviamente denostable, é algo que obviamente nunca debería ter existido, pero non ten que ver unha cosa ca outra. Aquilo que existe debe permanecer a súa memoria, porque senón non sabemos nin de onde vimos nin que foi o que pasou. Porque sabedes que o lugar en onde se facían as execucións era en Punta Herminia, era chamado Campo da Rata, onde está ali ese grupo de menires que coñeceredes, non? É a biografía de Manuel, preso político neste cárcere. Mira, eu... Preso político, sí. Aos 16 anos, da vosa idade, vivía neste barrio, empecé a ler libros de algunha xente. Libros estaban na trastenda das librerías, eran libros clandestinos que se publicaban fora, e empecé a enterarme que había países que tiñan un sistema democrático, que podían elixir o seu alcalde, os seus gobernos, que non os nombraba a dictadura digitalmente. E iso me empezou a interesar, e empecé a implicarme en reparto de propaganda clandestina, porque tiñamos as propias imprentas clandestinas, e a repartir o periódico que editamos mensualmente, ademais, donde se contaba o que pasaba, os conflitos laborais. Pero a dictadura tiña unha brigado político-social, que era a policía, que vixiaba isto. E todo eso por qué? Por defender un país donde os ciudadanos poden elixir o seu alcalde, ter libertad de expresión, libertad de sindicación, poder negociar convenios propios e poder ter dereito á folga. Todo eso estaba vetado, non existía. Veñemos, pero nunca, ni siquiera lemos o lema destas pedras: inmolados nestes campos fronte ao mar tenebroso, por amar as causas xustas. É un monumento ás persoas que aquí foron fusiladas. Moitas persoas foron fusiladas aquí. Ata hai uns días, ou ata hoxe, probablemente non tiñades noticias de que isto acontecera. A partir de agora son as persoas máis cultas,
tedes máis criterio para conformar a vosa visión do mundo, e iso é moi importante. Cedemos a palabra a Beatriz Gómez Amigo, cando queiras, Beatriz. Bo día, a ver, a mí gustaríame falarvos sobre algo que tendes aquí detrás. E esa foto foi sacada o 23 de outubro do 1936. Realmente foi quitada ás agachadas. Foi sacada por un militar que estaba aí que se chamaba José Sáez. Esa xente, de repente, esas ideas que tiñan de liberdade, esa xente que tiña de anseios de cultura, de saber máis, de ter unhas melloras salariales, todo o que podían precisar, que vos entenderías que sería o que diría un sindicato, esa xente de repente non morreron, simplemente quedaron agochados nas súas casas ou foron cabeza agachada ao seu posto de traballo. Esta foto fala desa rebelión e é a forma de que no cuartel das Atochas unhos rapaciños con o cabo Neira e 8 soldados de reemplazo, estes rapaces rebeláronse. Alguén os denunciou, fixeron un xuízo, pena de morte aos 3 días, estaban xa aquí para ser fusilados. Vou ler o poema do Monumento aos Fusilados de Isaac Díaz Pardo, que escribiu Xío Carré Alvarellos na Coruña no ano 1937. Fronte ao mar tenebroso, Mazarico piador, que ceibas chíos tristeiros, que congoxas te apouvigan, que así te laias ao vento? Que tes alma de afogado, explicoume un mariñeiro. Ai, afogado, afogado, tamén o corazón eu teño. Lembramos os dous a morte, cos nosos tristes acentos. Choramos, ai, os vencidos, por cruel destino adverso. Ti, os que do mar salgado nas tormentas pereceron. Eu, os que as furias dos homes impiadosa morte deron. Esas liñas vermellas que simbolizan o sangue das persoas fusiladas foi construído, deseñado por Isaac Díaz Pardo. Todos o coñecedes, ainda que non sebe do seu nome, porque todos na casa tedes unha figura de Sargadelos, verdade? Sí. E ele sentía moi fundamente este tema, porque o seu pai, Camilo Díaz, foi asasinado, o gran pintor modernista. Villémonos Rivas e dixo, que bonito sería erguer un monumento aquí no campo do Rata, agora decímolo ben, en memoria das persoas fusiladas. E Concheiro, que era o presidente de Veciños, naquele momento tivo sensibilidade e empezou a mover o tema. Creou estes símbolos, estas pedras telúricas que imitan aos monumentos megalíticos de antes. Unha mensaxe firme, forte, contra o vento, que fala da dignidade das persoas. Ergueros estas pedras para que vos hoxe recibades esta mensaxe. A mensaxe da dignidade das persoas e a reivindicación sempre da memoria de todos aqueles homes e mulleres que creron nas causas xustas, que sofriron o oprobio da represión, da morte, pero que os seus nomes van ficar para sempre vivos porque están vivindo agora en vos, na vosa memoria e no voso corazón.